O diagnóstico é esencial para explicar por que a persoa presenta un desenvolvemento ou unhas conductas que non son típicas e que dificultan a súa inclusión social. A valoración diagnóstica permite establecer cales son as súas necesidades de apoio e, partindo destas, orientar sobre recursos máis axeitados de intervención, escolares, facilita, ademais, o acceso a axudas económicas, educativas e sociais. En canto a intervención, o diagnóstico informa sobre como procesa a información a persoa, sobre as súas necesidades a nivel cognitivo, de linguaxe, de interacción, de xogo, de autonomía, polo que orienta sobre o que hai que traballar e estrategias para facelo. O reto na actualidade está na detección de comorbilidades ou trastornos que se presentan asociados ao TEA, como a inatención, a hiperactividade, a ansiedade, a depresión, e explicar como a combinación de ambos incide na persoa. De cara ao futuro, o reto está na mellora do diagnóstico precoz, para o que é esencial que os profesionais sanitarios teñan en conta os signos de alerta dende os 12 meses e deriven aos servizos especializados de diagnóstico e atención temperá.